Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos no tempo de información na radio e na televisión de Cerceda, hoxe, mércores, día 23 do mes de xullo. No que llesimos a falar hoxe, pois de festas. A festa do Cociño, a máis inmediata este sábado, despois de que venres sexa festivo, día 25. Falaremos deso, tamén das actividades culturais, deportivas e de informática, da renovación do DNI que se pode facer en Cerceda o próximo día 30 e tamén falaremos de unhas xornadas para mulleres coidadoras. Falaremos de obras, entre elas a humanización do campo da feira de Cerceda, a ampliación da guardería municipal, campos de fútbol, etc. Escoitaremos o alcalde falándonos delo. Tamén falaremos da recollida de lixo voluminoso que será o próximo día 1 de agosto, da ITV de Maquinaria Agrícola, tamén da nova publicación de un libro de Ramón Vilar, do verán saudable, o que se poden aínda sumar, e tamén do consumo responsable da agua, un chamamento que fai dende o Concello e da empresa concesionaria de servicio de aguas. Tamén falaremos de unhas axudas que convoca a Xunta para mulleres emprendedoras e hoxe é o último día para inscribirse nas viaxes do Inserso. En canto tempo para mañán, temos tempo anticiclónico con presencia xa de máis sol que nubes. Comezamos a crónica da xornada falándolles da festa do Cociño, porque este próximo sábado, día 26 de xullo, se celebra unha nova edición da festa do Cociño na zona verde do Acevedo. En este caso, durante todo o día xa vai a estar amenizado o recinto a cargo do grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda, pero tamén estarán Faíscas da Pontraga e a charanga Santa Compaña. Logo, a partir das 2, lembren, xa comeza a degustación do cociño, do churrasco, do pulpo e de produtos da cociña galega. O precio da ración é de 14 euros a venta anticipada, rematou xa na xornada de onte, e lembren que para pedir e marcar a parcela ten que ser na xornada de mañán xoves, día 24, ás 5 da tarde. Para pedir e marcar a parcela hai que achegarse ao Acevedo mañán xoves, día 24, ás 5 da tarde. Tamén pola tarde hai hinchables gratuitos para nenos dende as 3:30 da tarde ata as 7. E pola noite, a partir das 10, a actuación das orquestas Olympus e La Misión. E a partir das 11, tirada de fogos de artificio. Todo xa preparado para disfrutar, ademais o tempo será favorable para disfrutar de unha nova xornada, a 26ª edición da Festa do Cociño, este próximo sábado no recinto verde do Acevedo. A parte do Cociño, queda pendente, teremos xa no mes de agosto, o 2 de agosto, a quinta romaría do Agro de Rodís. Sábado 2 de agosto, quinta romaría do Agro de Rodís, que organiza o equipo de fútbol Rodís e tamén a Asociación Carballo Jordo, da que falaremos con máis detenimento nos próximos días. Vamos con máis temas, agora lles falamos das actividades culturais deportivas e de informática, porque todo este mes de xullo é o plazo que teñen para anotarse as actividades que promove o Concello de Cerceda de cara á próxima temporada 2025-2026, tanto deportivas como actividades de lecer e actividades de informática. Hai, lembramos, baloncesto para poder elexir, hai judo, hai ximnasia rítmica, hai patinaxe artístico, hai peque baile, pero tamén hai manualidades, así como inglés, cociña infantil ou pádel infantil. Tamén hai escola de fútbol, hai pilates e tamén hai, en este caso, yoga, actividade de yoga e costura na silva e zumba, outras actividades que se ofertan.
Dentro das de informática, pois hai actividade de informática para nenos, de iniciación, perfeccionamento e tamén para adultos, tanto en Cerceda como na Silva. Si queren inscribirse a calquera delas, teñen que facelo ou ben, si queren, pola sede electrónica na web municipal www.cerceda.org ou poden facelo a través do rexistro na planta baixa do Casa do Concello de luns a venres de 9 da mañán a 2. O próximo mércores 30 de xullo, o mércores da próxima semana, se pode renovar o DNI en Cerceda ou tamén o pasaporte. Os axentes da Policía Nacional estarán cunha unidade móvil para realizar este trámite. Lembren que nas oficinas xerais do Concello na planta baixa ou na Policía Local aínda teñen prazas dispoñibles. Poden achegarse aí e reservar plaza para renovar o DNI en Cerceda sin ter que achegarse a outros lugares. En calquera caso, no momento de reservar a cita, se lle informará tamén dos documentos necesarios e dos prezos da renovación. Tamén lles falamos de unha actividade para mulleres, formación para coidar e coidarse. A Mancomunidade de Ordes organiza a terceira edición do programa Ter en Conta, dirixido a mulleres coidadoras. As actividades son gratuitas e as participantes poden elexir o horario e o lugar que máis lle conveña dentro de todos os concellos da Mancomunidade. O programa, que está cofinanciado pola Xunta de Galicia e a Unión Europea, está impartido por Andaina Pro Saúde Mental de Ordes. Decir que se vai a falar do autocoñecemento, da regulación emocional, da xestión do tempo, da relaxación ou da risoterapia. As sesións son en todos os concellos da Mancomunidade. En Cerceda, no noso concello, será o xoves, día 31 de xullo, comenzará, para despois ter lugar tamén os 7, 21 e 28 de agosto, 4 e 11 de setembro. E polas mañáns de 9:30 a 11:30 no Viveiro de Empresas de Cerceda. Si queren ter máis información ou inscribirse, poden facelo no teléfono 981 68 21 08 ou no correo electrónico fin.mancomunidadeordes.gal. Falámosles agora de obras. En este caso, próximamente van a comenzar as obras de humanización do campo da Feira de Cerceda, que está previsto que comecen previsiblemente para o vindeiro ano, aínda que aí non ten data concreta. Pero tamén si xa se está executando, por exemplo, o campo de fútbol do San Martiño. En breve comenzará tamén o arranxo e ampliación do campo de fútbol do Rodís. Tamén se está executando a ampliación da guardería municipal, rematáronse tamén varias sendas peonís e outras que comenzarán en breve. Destes temas de obras falamos co alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, na última conversa que mantivemos con el, e recordamos cales son estas obras. O normal é que esa obra que se execute durante o ano 2027 e a principios do 27, seguramente, calculando un pouco os plazos que se adoitan dar. É unha obra de humanización do campo da feira da cal xa teño falado nalgúnas ocasións. Reducir o tamaño da fonte, elevar con adoquín o paso dos vehículos, de modo que queda todo a un nivel, retirar as barreiras arquitectónicas que había e, dese modo, aportarlle maior espacio, sobre todo cando se pensa nunha festividade. É algo que xa teño tido nalgúna conversación coa Comisión de Festas, temos falado a propósito desta cuestión e, sen dúbida, iso vai a facer que a plaza teña un maior espacio. Seguramente non como a Praza da Feira das Nenas na Silva, pero sí un espazo moito máis aproveitable. De paso, aproveitaríase tamén para cubrir o parque infantil e para instalar uns baños na caseta de ladrillo que hai ao lado dese parque infantil. Por lo tanto, esa humanización suporía unha mellora moi importante, era un dos grandes compromisos que tiñamos de cara a este mandato, e é unha obra que afrontamos con moita ilusión. Con respecto ao campo de fútbol do roxo artificial, que é o máis necesario, non nos equivoquemos, porque ao final é esa instalación que lle dá un servizo de adestramento moi importante aos distintos clubes e ás distintas categorías do fútbol do noso concello. De algún modo, ese caixón desastre que acaba funcionando como unha batería que permite que sempre se poida adestrar nalgúna instalación municipal, independentemente das circunstancias. Obviamente, organizando o horario pertinente. Non quedan máis trámites ao respecto.
simplemente habilitar o crédito e sacalo a contratación. E outra obra importante a que se lle dou luz verde dende a Deputación Provincial da Coruña, no sentido de financiarnos un 80%, o mesmo pasara coa do San Martiño, que se está executando agora mesmo, e tamén se acaba de contratar a do campo de fútbol do Rodís. Eu sempre dixen que todos estes investimentos o que buscan é ter orientado o programa e a oferta de campos de fútbol do Concello de Cerceda de cara á primeira metade do século XXI, máis ou menos ata 2050, e a partir de aí facer sobre todo obras de mantemento. Tamén noutras obras, noutros eidos estamos traballando, na ampliación da Escola Infantil Municipal, que se está executando neste momento, a mellora dos accesos a Sobre da Fonte, ben de rematarse a execución da senda peonil de Xermar a Ribasoutas, pero xa estamos tamén iniciando prácticamente as obras noutros lugares. Por un lado, está xa o inicio de obra que se vai dar en breve das pluviais no Brazal, tamén unha mellora moi importante no acceso a Boedo, levando ademais abastecemento de auga en Queixas, ou abastecemento en Vilamarta. A medio prazo tamén se iniciará a depuradora de Meirama e o saneamento na zona de Ribasoutas, mellorar esa conexión de saneamento, as pluviais en Sandián, a mellora do firme en Cova das Andes, a mellora do firme no Vilar Vello, a mellora do aglomerado tamén na rúa Rosalía de Castro, na zona da Escola Infantil Municipal, un muro de contención en Picardel que tamén viñan solicitando por seguridade os veciños e as veciñas, un camiño nas Encrobas na zona de Pondoxo, mellora dos accesos de Sandián a Piñeiro. Todas esas obras son actuacións que se van facer realidade nun breve espazo de tempo, e nese sentido tamén me gustaría destacalas. Cambiamos de tema para falarlles da recollida de lixo voluminoso porta a porta que oferta o Concello de Cerceda a todos aqueles que desexen utilizar este servicio de recollida de residuos voluminosos, aqueles que polo seu tamaño non poden ir nos colectores na rúa. Se realiza os últimos venres de cada mes. O venres último deste mes é este día 25, é festivo, polo que se desplaza para o venres 1 de agosto. Venres 1 de agosto, recollida de lixo voluminoso. Para facer uso deste servicio, hai que chamar previamente a empresa concesionaria indicándolle o lugar onde se vai a depositar e tamén a cantidade de lixo que vai a ser. En este caso, é imprescindible avisar o 981 69 30 72 ou o 616 167 131. Por outra parte, se vostede quere pasar a ITV da súa maquinaria agrícola, que sepa que o vai a poder facer na Silva, porque ali vai haber unha unidade móvil da empresa Supervisión o Control xa dende mañán xoves día 24, que estarán só pola mañán, ata o próximo día 31 de xullo, que tamén só estará pola mañán. O resto dos días, agas festivos e fins de semana, estarán mañán e tarde. Se alguén quere pedir cita, aínda pode facelo, chamando o teléfono de cita previa 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.sicitv.com. O escritor cercedense Moncho Vilar Landeira volve a publicar unha nova obra que fusiona literatura e xornalismo. Chámase Nos estamos ben, non? En este caso, recupera de novo a escritura despois de estar 6 anos sin publicar. Xa publicou, por lo tanto, o seu novo libro. En este caso, vai a presentalo en Cerceda o vindeiro venres día 1 de agosto no noso Concello, na Biblioteca Municipal. Xa previamente tamén o presentou en Carballo. Nos estamos ben, non é unha obra que publica Espiral Maior e contén preto de medio cento de textos que unen o xornalismo e a literatura. A obra xa se pode mercar nas librerías de toda Galicia. A primeira presentación pública, como dixemos, xa foi en Carballo e a seguinte será o próximo día 1 en Cerceda, 1 de agosto ás 8 na Biblioteca Municipal de Cerceda. Falámosles da actividade Verán Saudable, porque se está levando a cabo esta actividade para adultos no recinto verde do Acevedo, tanto no Parque Acuático, Xardín Botánico, como Paseo Fluvial. En este caso, é unha actividade donde se realiza os martes e os xoves
pola tarde e noite de 8 a 9, martes e xoves de 8 a 9, actividades de zumba, aquallín, ximnasia de mantemento, andainas e xogos tradicionais. Poden anotarse e sumarse se así o desexan. En este caso, o prazo para anotarse está aberto e poden facelo a través da sede electrónica do Concello ou no rexistro na planta baixa. O precio é de 13 euros o mes para os adultos e, se son maiores de 65 anos, o precio é de 9 euros. Tamén o Concello de Cerceda, xunto coa empresa concesionaria Espina e Delfín da Agua, do Servicio de Agua, pois fan un chamamento ao uso responsable da agua, especialmente no verán, xa que o verán é unha época de maior consumo debido ao aumento das temperaturas e tamén das viaxes e as actividades ao aire libre. Este incremento no uso de recursos pode ter un impacto significativo no medio ambiente e tamén na economía. Por eso, adoptar hábitos de consumo responsables é esencial para disfrutar, en este caso, do tempo do verán. Reducir a auga do riego é un dos recomendamentos, das recomendacións, reparar fugas e goteos, aforrar auga en casa ou utilizar electrodomésticos eficientes. É un chamamento do consumo responsable da agua que fai o Concello e a empresa concesionaria do Servicio de Aguas en Cerceda. Mais temas, falámoslles agora de unhas axudas que convoca a Xunta de Galicia para mulleres empresarias e emprendedoras. A Consellería de Promoción e Emprego e Igualdade da Xunta de Galicia convoca unha en este caso fai ou publicou xa unha nova convocatoria do programa EMEGA, que é un programa para o fomento de emprendemento femenino. As mulleres emprendedoras poden cursar as súas solicitudes ata o próximo día 14 de agosto que teñen como prazo. O programa EMEGA comprende axudas dirixidas a apoiar a posta en marcha e mellora e activación de iniciativas empresariais constituídas por mulleres, tamén medidas para favorecer a conciliación da vida persoal, familiar e laboral. Hai 4 líneas que integran este programa. Emerxe, para a posta en marcha de novas empresas e creación de emprego, tamén impulsa para favorecer a reactivación e conciliación de proxectos xa montados e innova para apoio de iniciativas de carácter innovador. Tamén hai axudas para a conciliación da vida familiar e laboral. Poden solicitar estas axudas a través da Xunta de Galicia, a través da súa sede electrónica, ou poden, en este caso, tamén solicitar que lles axuden a través da oficina que ten o Concello para a Promoción de Emprego, que dirixe Belén Viqueira. Hoxe é o último día para solicitar as viaxes do Inserso. Poden facelo a través da sede electrónica, viaxes do Inserso, e teñen hoxe como último día para poder facelo. Así que tomen notas, algún rezagado hai, que hoxe é o último día para anotarse nas viaxes do Inserso. Xa rematamos co tempo. As altas presións van a ir entrando en forma de cuña dende as Azores, achegando estabilidade e ventos do nordés. Para iso, mañán teremos ceos parcialmente nubrados, canto máis ao norte, e despois, a medida que transcurra a xornada, os ceos iríanse pouco a pouco despexando. Xa pola tarde haberá apertura de grandes claros ou claros en total en toda Galicia. As temperaturas mínimas terán un lixeiro descenso, de xeito que de madrugada será fresca, mentras que as máximas non terán cambios significativos. Hai contrastes entre o norte e o sur de Galicia por culpa do vento do nordés. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.